Goya. Macedonio en 746 y morreu en 1828. O xenial pintor que se adiantou no seu tempo, apaixoado, de indomável carácter, sinceiro. Interesoulle, sobre todo, o ser humano, na súa verdade máis profunda, os seus amores, sufrimentos, creenzas, sonos, medos, miserias, escravitudes. Deixounos unha abundante e radiadísima obra pictórica que abarca cartóns para tapices, costumbristas, insuperables retratos, estranos paisaxes, cadros relixiosos, os seus insólitos grabados e as súas delirantes pinturas negras, que o converten nun artista irrepetible e de gran influencia na arte posterior. Sen Goya, a pintura moderna teria sido moi distinta e, probablemente, moi pobre. Francisco de Goya y Lucientes, uno de los tres pintores españoles más grandes de la historia, junto con Velázquez y Picasso, nació en 1746, en un pueblo aragonés de Fuendetodos, ainda que pasó a su infancia en Zaragoza. O seu pai, José, era mestre e dorador. Sen duda, o seu traballo influiu na sensibilidade artística de Paquito, como chamaban familiarmente ao futuro pintor. A súa nai, Gracia, pertencía a unha familia de agricultores acomodados. Paquito foi o cuarto de seis irmáns. Cando Goya tiña pouco máis de 10 anos, comezou os seus estudos nos Escolapios de San José de Calasanz. Allí coñeceu a Martín Zapater, un compañeiro de clase que se convirtiu no mellor amigo da súa vida. Desde adolescente, Goya demostrou un gran talento artístico. Sen embargo, tivo que esforzarse moito para que a súa valía fora recoñecida. Aos 13 anos, ingresou como aprendiz nunha academia de dibuixo. En 1757, con tan solo 11 anos, empezou a traballar co seu pai no campo para axudarlle a manter a familia. Si se hubiera rendido ante o primeiro fracaso, o segundo ou o terceiro, xamais triunfaría. En 1763, aos 17 anos, trasladouse a Madrid. Os seus novos maestros foron Francisco Valleu, tamén aragonés, que o introduxo na corte. Na primavera de 1769, cando teña 23 anos, Goya viaxou a Italia, onde estivo 2 anos para completar a súa formación como pintor. Pasou por Venecia, Padua, Bolonia e, sobre todo, Roma, que era entonces a indiscutible capital da arte. Cando regresou a España, 2 anos despois da súa partida, recibiu unha boa noticia. Adxudicáronlle en Zaragoza a elaboración dun fresco para unha das bóvedas da capilla da Virxen do Pilar. Desde 1775, realizou numerosos cartóns para a fabricación de tapices basados nos seus debuxos. Era un traballo pouco creativo e apenas valorado, que non lle satisfacía, pero de algo tiña que vivir. Por aqueles anos, Francisco formou a súa propia familia, algo que lle trouxo moito sufrimento. No verán de 1773, Goya casouse en Madrid con Josefa, a irmá de Francisco Vallejo, o seu antigo maestro. Pepe e Francisco tiveron non menos de 8 fillos, descoñécese a cifra exacta. Pero todos faleceron a curta idade, algo moi habitual en entonces. Excepto o último fillo, que nació en 1784, e lle puxeron por nome Javier. Grazas a seu cuñado Vallejo, pintor moi ben relacionado, Goya traballou para a Real Fábrica de Tapices durante 2 períodos de 1775 a 1780 e de 1786 a 1792. En ese tempo, Goya pintou nada menos que 63 cartóns para tapices. O primeiro foi Merienda a orillas del Manzanares. Consérvanse varios autorretratos de Goya pintados ao longo da súa vida. O primeiro deles pintouno con motivo da súa boda. Nel manifestanse algúns dos principais rasgos do seu carácter: vitalista, tozudo, inteligente, desafiante, sensual. Por fin, grazas ao seu talento e ás súas influentes amizades,
que introduxeron os selectos círculos da aristocracia feta realeza, Goya triunfou. Acabaron as penurias económicas, sen embargo, Goya non acadara o seu gran sueño, vivir de pintar o que lle dera a gaña. En 1780 ingresou formalmente na Academia de Bellas Artes, da que chegou a ser o director. A morte de Carlos III en 1788 le sucedeu Carlos IV, o novo rei que admiraba o artista aragonés, nomeou un pintor de cámara. Goya tiña 43 anos. O cargo chegou a reportar de astronómico salario de 50.000 reales ao ano, para celebrarlo con un noche de cobarde. Goya é o único pintor que retratou a casa rei de España. Carlos III, Carlos IV, José Bonaparte e Fernando VII. O pintor que máis influiu nel, sobre todo, foi Verano. Goya foi un retratista furia de ser. Además, como foi o pintor da corte, todos os famosos de alta sociedade anunciaban que son así. Goya é considerado un dos mellores retratistas da historia. Non menos pode firmarse do seu prodixioso talento como grabador. Arte no que só se pode comparar con Durero ou Rembrandt. Creou inolvidable serista de grabado, en meira foi dos capítulos, na que foi marcada o seu sonho de pintar e inventar. Según moitos expertos, con eles comeza a pintura moderna. En 1792 cae Cale gravemente enfermo durante unha viaxe a Sevilla e Cale. Quizá enfriouse, acaso intoxicouse por culpa de algunhas sustancias químicas das súas pinturas. O feito é que se quedou solo. Como consecuencia, o pollo convirtese en un home huraño e introvertido. En tales circunstancias, nace los caprichos publicadas en 1799. Son intentos de aguafuertes que critican sin concesión muertas conforme miserables de la época. Los protagonistas son brujos, tolos, malvados, farsantes, dentistas, médicos, nobles, políticos, militares, frailes, maestros. El estilo expresivo de estos dibujos ganó cese de toda la convicción académica. Entre 1808 y 1814, a guerra de independencia enfrentó las tropas de Napoleón con pocos hombres. Fue un modo de tercer en el que se cometieron infinidades de salvajadas de ambos bandos. Goya asistió a conflictos espantado y deprimido, pero aquella parte le inspiró y algunas de sus mayores obras. Cuando remató a guerra, Goya tenía 68 años. Estaba xordo, enfermo, casi solo muy triste. Salvo o seu fillo o seu neto, xa morreran as persoas que máis amaron. A súa muller, a do que xa de alba, o zapater, o vellamos. A revolta foi sofocada, pero os españoles mataron non poucos soldados franceses. Durante a madrugada, os franceses fusilaron a moitos rebeldes, que se foran da capital. Segundo o criado de Goya, o pintor observou todo cun catarexo desde a súa casa e mortalizou aquel momento no seu estremecedor cuadro, o Movimiento del 3 de Mayo. Goya, ás veces, saía de noite para tomar apuntes á lateral daquela estudio sucedido. E quedou tan impresionado por o catarexismo que realizou unha serie de 80 novelas de sucedido. Desastres de la guerra. É un dos traballos máis importantes da mesa. Goya simbolizou un pintor de todas as tropas. Rematou a guerra. Napoleón foi vencido. Fernando VII retorna ao trono. Pero a situación política en España segue sendo cambiante e confusa. Goya sente decepcionado. Xa non lle interesa a fama ou éxito nin o divino. Só quere traballar para si mesmo. Así nacen as últimas series de aguafortes. A tauromaquia e os desparados. Goya volveuse cada vez máis realista e pesimista. Aos 73 anos, quixo alonxarse aínda máis da política e vida social. Quizá, por iso mudouse as afores de Madrid. A importancia do novo lugar escribe que decorou as súas paredes con pinturas negras, o máis escalofriante das súas creacións. Cura, a luz das velas luminadas e iso sombra. Ao contemplar as pinturas negras, sorprende a súa modernidade. Parecen obras do século XX, aunque foron pintados un século antes. Cando volveron os absolutistas ao poder do sufrimiento liberal, Goya, temendo represalias pola súa ideoloxía progresista, decidiu irse a España.
tenía 78 años. Estaba muy, muy dedicado a la salud. A pesar de ello, su actividad volcánica puso de cada vez más a seguir trabajando con curiosidad o esfuerzo de principiar. La primavera de 1824 partió con Dios. Durante el verano de 1827 volvió por última vez a Madrid, con sus 81 años a las costas, para visitar a su hijo Javier y a su neto Marianito. Morrió a Burdeos, la madrugada del 16 de abril de 1828, a edad de 82 años. Casi un siglo después, en 1919, sus restos fueron trasladados a la madrileña ermita de San Antonio de la Fuente. Goya es uno de los pintores más importantes de la historia. Ainda que no se sabe con exactitud o número de obras que produjo, están catalogadas en nada menos que 700 pinturas, 280 grabados y más de 1000 dibujos. Cultivó casi todos los géneros: retrato, pintura histórica, pintura religiosa, paisaje, pintura de género, bodegón, caricatura, etc. En todos ellos dejó su personalísima impronta y abrió nuevos caminos. Considérase el pai de la pintura moderna.